Moi boas, Ola María. Marina. Temos aquí unha xolla, Hoxe non imos coller na man, non, verdad? Non, porque, non, porque é moi grande. É pouco manexable, entón é mellor velo así. Velo así, pero desde logo é unha xolla. Pois mira, é a Carta Xeométrica de Galicia de Don Domingo Fontán, que este Domingo Fontán foi un matemático, naceu nunha aldea de Portas, pero bueno, realmente a súa vida foi profesor aquí en Historia e todo, pero botou 17 anos percorrendo Galicia, a pé máis a cabalo, pois para rematar facendo este mapa. O mapa foi presentado no 1334 a raíña daquela, que era doña María Cristina de Borbón, pero tardou 11 anos en poder ser editado, porque, de feito, editouse en París. Aquí non había os medios para poder editarlo, porque, xa ves, isto que ves así tan grande, isto dentro leva 12 láminas. 12 láminas dese formato, que unidas forman todo o mapa de Galicia. Non? No 34 foi cando yo presentou. Si xa daquela... 1834. 1834, sí. Si xa daquela era detallado, claro, tardou 11 anos en poder ser publicado. Pois neses 11 anos, Domingo Fontán ainda fixo máis correccións. Ainda foi actualizando. E novas medicións, así que foi actualizando todo eso, non? Sí, porque xa sabes que a xeografía cambia. Ainda que pensemos que non, pouco, pero... Vai cambiando. Eu creo que, sobre todo, o que fixo foi, o mellor, pois, novas medicións para aproximar máis, ou o mellor, alguna cousa que lle quedara aí medio... colgando, pois, o que foi aproximando máis, non? Xa ves, foi publicada en París no, na imprenta dos irmáns Bufar, e a verdade é que eu creo que pouco hai que decir. Era un home que eu creo que ata hai relativamente pouco tempo pasou moi desapercibido. Non se lle dou a importancia que realmente tiña, porque facer un mapa deste calibre... Deste calibre, ademais de... Eso, de tan a pé, detallado, claro, e naqueles momentos que non había os medios, xa non de transporte, sino os medios tamén técnicos, de os medios técnicos para medir, para facer todo iso. Así que penso que... Bueno, creo que é o que diste, hasta hace pouco non estaba recoñecido, actualmente xa todo o mundo sabe quen é Domingo Fontán, pero creo que debemos achegarnos a esta carta, a este mapa tan detallado de Galicia. Ademais, creo que ten algunha anécdota, ¿verdad? Bueno, no, anécdota non, pero sí é certo que ele se permitiu algunha licencia, como, por exemplo, a aldea na que ele naceu, que era unha aldea de Portas, pois debaixo, puxo así entre paréntesis, patria del autor, por exemplo. Tamén reseñou o sitio onde naceu o padre Feijóo, bueno, así alguna... Algún que outro detalle que fai diferente a... E aparte, sabes o que é un xeito tamén de lembrarlo ele, realmente o propio autor, sí. O poñer patria del autor, pois mira... Un sitio pois, claro, para recoñecelo sí. Él. Para coñecer a Domingo Fontán e o seu traballo, un traballo de moitos anos, é sin menos. Bueno, a todo isto que non dixemos, é unha edición facsímil, tal cual, da primeira edición, esa do 1845, ven eso en 12 láminas que se poden montar para facer bueno, un mapa. Entero, é certo que hai que ter unha boa parede para telo montado. Para poder telo montado, que... pero desde logo sería ideal. Sí, sí, sí. Ideal e ademais eso, histórico, detallado, Galicia no século XIX. Xa choveu, pero creo que os lugares siguen sendo os mesmos, aínda que xa che digo, bueno, moitas veces cambiamos, hai embalses, sí. Hai portos, os ríos a veces desviámolos, entón a cousa non estará moi moi similar, pero seguro que atoparemos unha Galicia maravillosa, como é a que é, sobre todo a que detallou milímetro a milímetro Domingo Fontán.